Os dous tantos de Gabriel Rocha e Germán Alonso fixeron o Real Club Celta gañador da quinta edición da Copa Ribadumia en categoría infantil. Os vigueses enfrontáronse ao Vitoria de Guimaraes nunha cita que volveu traer a Ribadumia o mellor deporte base. Reúne a un gran elenco de equipos de diferentes categorías, non? Hai equipos que moi destacados dentro do panorama deportivo nacional e hai outros equipos de povos máis pequenos que destacaron nas súas competicións, nas súas comunidades autónomas e viñeron a Ribadumia pois, un pouco a disfrutar e a competir con equipos con grandes equipos, non? Entón, para eles, os nenos foi unha gran experiencia. O Celta puxo o broche de ouro un campeonato no que non encaixou ningún gol en 8 partidos. É a segunda vez que os celestes levantan esta Copa Ribadumia tras facelo na edición do 2023. Nós facémolo un pouquiño como unha festa po fútbol base do Club Deportivo Ribadumia, para que os nosos nenos, como decía antes, disfruten de poder xogar contra o Atlético de Madrid, contra o Español, contra o Real Club Celta, contra o Porto, contra equipos grandes realmente. Entonces, facémolo basicamente pensando neles. A cita volveu estar organizada polo Club Deportivo Ribadumia, contando co apoio do Concello, unha nova demostración da aposta que o goberno local fai polo deporte. A verdade é que somos unha potencia, creo que estamos traballando na línea que eu creo que nos axuda precisamente a promocionar pois todas as áreas do Concello de Ribadumia e sobre todo, pois como dicía antes, non? Esa promoción e ese movimento económico que é moi importante non solamente en Ribadumia, senón na comarca do Salés. Ribadumia necesita da comarca do Salés, pero a comarca do Salés necesita moitos eventos como os que se fan aquí neste Concello de Ribadumia. Quen seguiu a final dende a grada foi o presidente da Real Federación Española de Fútbol e veciño de Ribadumia, Rafael Louzán.